Marea de Vigo vimos de presentar unha batería ampla de enmendas a proposta de modificación de ordenanzas que son os precios e as tasas públicas para o ano 22 que presenta o goberno local. Nun ano de difícil solución para moitas familias viguesas como foi o ano 21, cun montón de dúbidas do que vai a ser o ano 22, vimos de atravesar unha crise importante, tamén temos unha crise nos sectores industriais e en determinados sectores productivos na cidade. Consideramos que simplemente non subir o IPC, como anunciou o Concello, non é suficiente para atallar o que consideramos que ten que ser unha política de reconstrucción económica e unha política de sustento e apoio ás familias viguesas. Por lo tanto, a Marea de Vigo, máis alá da modificación, pequenos parches de modificación que se fan en 3 ordenanzas concretas, nomeadamente a ordenanza fiscal, que a que regula prácticamente todo o sistema de precios e tasas públicas e as bonificacións e as axudas que van análogas. Nos consideramos que hai que abordar unha reforma importante do recibo do IBI, basicamente porque hai unha cousa que é o tipo de gravame, no caso de Vigo, quizáis os máis altos das grandes cidades, que o Concello pode modular, e pensamos que no ano 22 debería baixarse ese tipo de gravame para que baixe sustancialmente o recibo do IBI das familias. Eso obviamente vai a significar unha reducción nos ingresos municipais, pero hai que ter en conta que por primeira vez os concellos van a ter a oportunidade de utilizar recursos propios, como son o remanente, como son tamén as transferencias finalistas que vai a facer o Goberno do Estado, e polo tanto se pode soportar unha rebaixa considerable da recaudación polo IBI e que as familias non teñan que pagar os recibos dunha maneira tan ampla como levamos pagados nestes últimos anos. Nos consideramos a excepcionalidade do ano 22, como tamén considerábamos a excepcionalidade do ano 21. Tamén propoñemos algunhas cuestións importantes no que ten que ver cunha problemática que estamos vivindo no rural vigués, como é a desaparición de oficinas bancarias. Nos consideramos que hai que subir determinados tasas de precios á banca precisamente porque non está respondendo socialmente na cidade, pero tamén entendemos se hai un compromiso en que parroquias de Vigo que non teñen ahora mesmo un caixeiro automático, hai un compromiso de mantelo, o Concello exonere a entidade bancaria que este disposta a manter este servicio no rural. Volvemos a introducir tamén un criterio que para nós falta nas ordenanzas municipais, que é claramente que aquelas persoas que cobran PNCs, que cobran risga ou ingreso mínimo vital, quede claramente fixado nas ordenanzas fiscais, por exemplo, que non paguen a tasa de liso. Por qué? Porque ahora mesmo o único que hai é un importe económico que moitas veces algunhas persoas que perciben estes ingresos non están neses umbrais e siguen pagando estes recibos. Unha serie de medidas que son bastante recurrentes todos os anos, que a Marea de Vigo, dende que chegou a este Concello, sigue reclamando e que consideramos, ademais, que son necesarias, sobre todo no ano 22, para fomentar e axudar a recuperación económica e tamén, sobre todo, a evitar a exclusión social de moitas familias.